Luar na Lubre é unha banda que se crea no ano 1986 na cidade da Coruña coa idea de facer música folk. Entón, pois, no ano de 1978 grabamos o noso primeiro traballo discográfico que se chamaba O Son do Ar, e a partir de aí, pois, a carreira foi ascendente até o punto de que decidimos profesionalizarnos no ámbito da música como banda galega e como banda que proxecta a súa cultura. Pois estivemos en máis de 30 países, percorrimos absolutamente todas as provincias do Estado e continuamos un pouco nesa tesitura despois de 30 anos, non? Despois de 30 anos, 17 discos editados. Plantexando xa a posibilidade de facer un novo traballo, pois xurdiu a idea de facer un traballo conceptual sobre a Ribeira Sacra, porque as miñas raíces están aquí, e a partir de aí facer un disco pois prácticamente da provincia de Ourense, pero con epicentro, digamos, de forza en toda esta zona que se coñece como Ribeira Sacra, non? E aí, de aí é onde xurde esta idea de facer este traballo. O entorno é importante, por eso estamos aquí, porque poderíamos facelo facilmente en cualquier sitio, pero estamos aquí precisamente por eso, porque o entorno influye moito na música. O que o entorno é único e que, bueno, que nese sentido pois, entendemos que non está absolutamente promocionada desde a música, e a primeira vez que se fai un traballo destas características. E entendíamos que era moi interesante meternos en el. Entendíamos que a parte do que fagamos dentro do mosteiro era moi importante tamén entender o que hai todo ao redor, non? E todo ao redor pois é xente, é o factor humano, é o factor natural, todo que son as campás dunha igrexa, é dicir, todas as percepcións que podamos ter, tanto naturais como humanas do entorno, van estar incluídas no traballo. O proceso no que estamos creando música, pero a vez estamos intentando encontrar estímulos, non? Esta é unha música que necesita inspiración na natureza, que non se fai dende a casa ou non se fai dende un garaxe ou dende un local de ensayo, senón que o sitio para facelas é este, o contacto ca xente, o contacto co medio, e a partir de aí, pois, todo o que non sabemos facer a través da música pois está inspirado nesto, co cal vai levar unha sonoridade moi marcada, moi particular. En ese sentido, pois, o que quixemos facer é virnos aquí para eso, e ao tempo, pois eso, promocionar unha ribeira, unha zona que consideramos fantástica e única no mundo, casi, polas características que ten. Non está posta en valor, precisamente o que nos buscamos é poñerla en valor tal como a sentimos, non? Porque é fantástico, o sea, o entorno é increíble, é unha pena que non a coñeza máis xente, sabes? Sobre todo de fora, que sepan que existe isto, non? A gran influencia de Bieito Romero e da súa banda, e sobre todo a creatividade que amosan produción tras produción, pois fan albiscar que este novo traballo tamén vai a ser impactante. E o será tamén por estar pensado, grabado, producido, e coa relación e con este vencello coa Ribeira Sacra e con esta provincia de Ourense.